Vamos que a conta atrás. 3, 2, 1. Comeza o Galiza Metálica. Escoitas o Galiza Metálica, o único programa feito en galego de música rock e metal galega.
Moi boas, son Pati Castro, benvidas e benvidos a outro Galiza Metálica. Neste episodio número 59 non te podes perder esta receta, porque vamos a traer o mellor do rock e metal galego e da man dos mellores chefs culinarios. Por un lado, a galleta cósmica, ben grasenta da man de Andri, nos vai a traer a Inmates. E despois nos vamos por o lado máis escuro. Xa sabedes do que estou a falar, e Tebra in nota de Leti, de liberar al Kraken. E para rematar, como non, afiando os coitelos delicadamente dende a cidade amurallada de Lugo, Óscar Besteiro ca súa cita co underground. Esas luces que antes nos guiaban bien son fantasmas, no se mueven, no los busques en tu piel, y acá la noche un día más. E comezamos, como non, o noso menú con un entrante que ven directamente de Narón, dende 2011. Eles son o Sacrament e o seu Hatred, puro trash metal. Nos vamos para Santiago. Nos nosos entrantes tan especiales non pode faltar o crossover. Vamos a escoitar a North Slave e o seu Memories.
Queridos clientes, nesta súa casa poden atopar o aceite de oliva virxen prisas a 6 euros. Recorden que antes costaba 3. Non deixen de pasar esta oportunidade e confíen en que sempre lle ofrecemos os mellores temas da Galiza e do norte do Portugal. Aquí, no Galiza Metálica. Empty.
E aquí no Galiza Metálica estivemos máis que ben acompañados con os entrantes ricos, eles fan dun death metal electrónico. Estamos falando de Dead Walking, a banda que acaba de sonar co seu The Dark Path. E hai que decir que foi a Long Walk do álbum de 2020 onde sacaron este temazo, unha banda feita xa en 2007. Unha pena que non estén agora mesmo en activo. Por certo, é mesmo muito lamentável estes Death Walking não estarem no ativo. Eu acho uma banda incrível e que tinha um som bem à frente para o que é feito aqui na Galiza. Pois sí, a verdade, por certo, moi boas Imperator. Olá, nem tinha tomado conta que estava aqui. Muito prazer, Pati Castro. Un placer, Imperatore. Pois vamos a escoitar algo tamén moi interesante. A sério, o quê? Sí. O que é que vais nos trazer a seguir? Pois da zona de Narón, feito... Narón, deixa-me lá adivinhar. Narón Ferrol, naturalmente, naquela claro, zona. naturalmente. Unha xente que son os Host, nacidos en 2012. En 2017 nos trouxeron un álbum que se chama The Quake, e o seu Antelofobia é o que vamos a escoitar. Mas deixa-me dizer-te uma coisa, estes Host é uma banda que nos últimos tempos principalmente tem sobressaído muito porque anda praticamente sempre a tocar ao vivo, não é? Pois sí, de feito van a tocar o 20 de abril ás 8:30 no Tronco Bar e con Cuna de Odio. Así que non vos perdades os Host. Just not up there. I wanna be your Roma.
Galiza Metálica, a mellor forma de estar enterado da música que se coce polo noso país. E baixo os ceos vermellos nos atopamos a We Are Dust, uns santiagueses que fixeron metal alternativo alá polo 2017 e nos deixaron esta cover de Red Sky. E agora nos vamos para Pontevedra. Alí nos espera un exquisito metalcore que poderedes degustar o sábado 6 no Transilvania con Fix de Badajoz a partir das 9 por 10 euros. Estou falando dos Brutal, como non. Deixo vos con Ningún
poder. Na Galiza non só se escoitan as gaitas. Na Galiza escoitase Galiza Metálica! Ansioso por regresar
si los tocas, no los dejes marchar. No, ay, no, no, ay, no. Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura rock e metal galega. Moi boas, viaxantes da sonoridade. Son Andri e douvos a benvida unha vez máis a Galleta Cósmica, o espazo onde falamos de bandas da Galiza, de stoner, doom, psicodelia e outro tipo de sons experimentais e pesados que tanto nos molan. A Galleta de hoxe é puramente non só compostela, seno tamén amiga, e falo vos obviamente dos Inmates, o trío máis graxento e lento do stoner sludge que veu esta terra, ademais de grandes compañeiros dende os meus inicios como promotora e organizadora de concertos. Formados no 2014 e coa formación definitiva en 2015, xorden das xuntanzas para tocar temas de Melvins, cuxa discografía é inabarcable, por certo, ata comenzar a crear temas propios e sair a tocalos. Nese mismo ano se estrena no antigo Cachán de Compostela e ata hoxe teñen tocado con algunhas das nosas favoritas do panorama galego, como a Grima, Ongo, Caltesone, Caleiki ou Tenue, e incluso con bandas internacionais rusas ou belgas, Fontán e Nom, respectivamente.
O seu primeiro disco é do 2017 e foi prácticamente autoxestionado, salvo a masterización, composto case instrumentalmente zumega densidade melódica, cun bo toque de humor cos xogos de palabras entre volcáns e comida. No segundo disco, titulado The Wave, e o cal está en proceso de grabación, procuran a inspiración musical en Sleep e fan referencia poética a un videoxogo de culto, misturando e conceptualizando o océano e o espazo. The Wave é unha obra totalmente distinta ao seu debut, con moitísima máis complexidade e elaboración, afastándose do que coñecemos meramente como stoner, mas de momento só podemos disfrutar dela nos seus directos. Son uns tipos sin ningún tipo de pretensión máis alá de facer a súa música, facela ben e compartila, cunha clara mensaxe de evolución, amor e comunidade, recomendando sempre escoitar, aprender e tocar moita música. Recordade, eles son 3 e tocan lento. Moi ben, ata aquí a parte divulgativa da galleta, pasando directamente ao almanaque concertil. Primeiro de todo, disculparme por ter que adiar por segunda vez o Red Doom Carpet. Desta vez, sabedes que tuve que reubicalo polo peche da nosa querida Malatesta e con tan pouquiño tempo non atopei onde. Entón a miña opción quedou en pospolo ata, non sei, outono ou así. E iso aínda non o teño decidido, pero xa verémolo moi prontiño. E por outra parte, me queda programado o terceiro domingo,
que é o 14 de abril, con Al final solo habrá cenizas, dúo de Sludge da Coruña, superpotentes, se os sabedes, coñecédelos. E a nosa nova super banda favorita de Doom, Luciférnaga, de Vigo. Como sempre, os domingos sobre as 7 da tarde na Mon de Compostela. E ata aquí o anaquiño de hoxe da Galleta Cósmica. Vémonos nos escenarios e Doom awaits. Cansado de sempre escoitar o mesmo? Aquí estás esperando para algo diferente. Escoita o Galiza Metálica.
Recorda que estás no Galiza Metálica, na 106.0 FM de Antena Miño. Podes tamén escoitalo na www.antenamiño.pt. Galiza Metálica. Espero que estés a degustar con estos entrantes na primeira hora do Galiza Metálica. Estivemos co agrometal de Sulfatar e o seu Crudelis Libellum. Hai que decir que o 13 de abril estarán na Sala Master con Cuna de Odio e The Broken Horizon. Non te podes perdelos, o igual que a seguinte banda. Eles traínos un thrash metal ben exquisito, ben da zona da Coruña. Eles son War Dead.
Que quen son? Pois unha banda que na súa formación estaban membros de Lóstregos, Mondo Podre ou Acúfenon. Eles deixannos o seu To the Week.
Non teñas medo en poñerte en contacto co Galiza Metálica. Non mordemos nas nosas redes sociais ou no noso Gmail galizametálica@gmail.com. Se pudre el alma que enriquece, que empudrece mi interior. Sentenciaré la palabra de Dios que me hace esclavo de mi virtud, en aclamar la condena que me rodea. Dejaré sentir, dejaré fluir. Las buenas caras se pierden con el mal tiempo y no. Ando muy lento, me canso rápido en baldosas de cemento. Ya vienen por ti, un ángel de alas blancas. Frustraciones, emociones, decisiones que me quemarán por dentro. Se alejan de ti, envejeces en silencio.
E estás aquí no Galiza Metálica escoitando a Pate Castro e a Filipe Marta na 106.0 FM de Antena Miño. Que tal, Imperatore? Gustouche Dismal? Eles levan dende 1992 e acabamos de escoitar un dos seus álbumes, creo que se chamaba The New Bomb, e o seu tema Wake Up, de 1999. Aliás, escutar os Dismal foi uma autêntica viagem no tempo, porque os Dismal, não sei se sabes, foi uma banda que durante os anos talvez 90 bateram muito forte em Portugal. Bateram, quer dizer, apareciam muito nas rádios, tocavam ao vivo. Portanto, é uma banda com bastante referência en Portugal. Pois si, eles son da zona de Cotobade e hai que recordar que esta bandaza toca o 20 de abril en Boiro con Malqueda, na pausada da Galicia Imaginaria, sí. Malqueda também é mais uma banda que está a surpreender com os temas de avanço ao seu novo trabalho. Pois si, eu desexando xa escoitar todo o que están aí cociñando. Así que, bueno, estaremos con Malqueda, mas agora nos vamos até a Ourense. Sí. Estará quentinho por lá. Nesses tempos frios, deve estar mais frio ainda. Vamos a tomarnos uma boa dose. Unha boa stoner, dose, é? sí. Unha boa dose de stoner cargadiño. E eles son os Octawitch. Levan activos dende 2013 e sacaron en 2016 un split con Cult Sone. Vamos a escoitar un tema dese split que se chama Orbs.
Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño en Braga. Ata que o corpo aguante, tira pa diante. Ata que o corpo aguante, tira pa diante. Aunque a xente se espante, tira pa diante. Tira pa diante. Cantar noites a sudar, moita xente que lembrar, e camiño por andar. Respetade sempre os demais, berrar contra a injustiza, tropezar na mesma pedra. Subimos e baixamos, ainda non cansamos, ata que o corpo aguante, tira pa diante. Ata que o corpo aguante, tira pa diante. E aunque a xente se espante, tira pa diante. Tira pa diante. Agitando a conciencia, mollados en sudor, a alma vendida ao demo do rock and roll. Pasalo ben, é o que queremos, sen molestar, sen interés. Boa xente, case toda, toca e outra e a bailar, ata que o corpo aguante, tira pa diante. Ata que o corpo aguante, tira pa diante. Aunque a xente se espante, tira pa diante. Tira pa diante. Tira pa diante. Tira pa diante. E tira pa diante dos Cenzar, increíble bandaza de rock da zona de Meirama. Eles en 2015 trouxéronos o seu álbum Camiñando entre Serpes e este tira pa diante. Sim, é um tema fantástico, gostei muito. Sí, hai que Com decir bastante que atitude, non é? Ten. Bem roqueiro. Xa son dos antigos, mas eu creo que fai falta tamén de vez en cando refrescar a Recordalos, memoria, sí. O 6 de abril tocan no Pub Gatos de Melide a partir das 11:30. Non vos perdades a Cenzar. E agora hai que falar de Orfos e de un lobisome. Um lobisomem? Quem é ele? Conta-me tudo. Esta banda da zona de Vigo sacou en 2009 Noctarium e Lobisome era un dos seus temas brutalísimos. Encantoume sempre ese estilo que tiñan de facer heavy metal, e a banda é de 1994 e para min o brutal é que tiñan unha baixista xa por aqueles entóns. A sério, quem era essa senhora? Uxía Carrera, que hei de buscar información. Seria interessante saber se mantém atividade e dentro de que género, não é? Si, fago un chamamento. Ouvintes, se sabides algo do que vos estou a falar, poñedevos en contacto co Galiza Metálica en galizametálica@gmail.com. E nada, vamos a deixarvos co seu Lobisome.
Esta noite prevense ceos anubrados con alta incidencia de trebóns, que darán paso a ventos afuracanados que chegarán a atinguir os 120 km/h. Recorde que se non quere ser succionado e enviado aos terrenos baldíos da música comercial, recomendamos manter o seu receptor de radio acceso a partir das 12 da noite, hora portuguesa, e buscar a 106.0 FM de Antena Miño, en Braga, ou a 106.1 FM de Radio Piratona en Vigo o mércores. Coídese e que Dio colla confesado. Hardcore ben quentiño dos pontevedreses Tear Me Apart, a banda de 2019 que nos trouxo este 2023 a Thousand Shots co seu Hurt Me. O sábado 13 de abril estarán na Filomatic con Crowbed. E seguimos pola zona das Rías Baixas, nos vamos para Vigo. Ali teremos Melodic Death Metal con Dysnomia e o seu Witch Clarity. Releasing your ideals, I'm not the scanning lies. What if one question?
Estás escoitando o Galiza Metálica. Aquí é donde se atopa o son o teu gusto. up the ocean, they tied me up while the people were watching me finish up with my life. E unha carne xovencísima que traemos da zona da Coruña. Eles son os Crowded e o seu Ribs.
Non vos perdades o máis novo misturado co antigo. Eles son Defender, de 2015, unha banda da zona da Coruña que fan heavy metal tamén, super clásico, e que nos trouxeron en 2015 Necromanía. Os sons máis escuros e potentes do universo metálico sonan na Galiza Metálica. Lo que pronto llegará, último venceré.
E aquí no Galiza Metálica na 106.0 FM de Antena Miño con Pati Castro e Filipe Marta escoitando a Cabo Dano, que teñen tema novo xa dentro de nada. É um tema brutalíssimo este que escutamos. Aliás, nada, da minha parte, nada estava para antever um tema tão brutal como este no Lombo do Corvo, não é? Encantou. Aliás, o trabalho anterior deles eu gostava. Principalmente daquele do Direitos ao Inferno ou algo como isso. Tinha um vídeo muito interessante. E este tema acho que mostra uma orientação ainda muito mais metal, mais pesada destes Cabo Dano. Parabéns a esta malta, porque o tema é mesmo poderoso. É moi poderoso. Se queredes velos ao vivo, que saibades que estarán o 4 de maio en Santiago de Compostela presentando na Xentalla do Pixel. E agora nos vamos para Pontevedra, para un proxecto cubano e pontevedrés. Fan black metal. E como é que funciona isso? Um cubano e um pontevedrés? Pois, como supoño, como todo na vida. Polo que eu sei, con ganas funcionan todas as cousas. A verdade é que gústame, eles son Narveret, e vamos a escoitar un tema que se chama Two Step Beyond the Whale.
Son Leti e douvos a benvida esta nova quenda da sección de Tebre Ignota dentro da Galiza Metálica, onde nos infiltraremos nas sombras para descubrir bandas de índole escura da Galiza, Portugal e España en xeral. Desta volta estaremos a falar de Narvelez e Udun. Comezamos! Narvelez, que significa sol minguante no universo de Tolkien, é unha banda de black metal formada na Habana, Cuba, por Dakar. Inda que a formación está sentada en Pontevedra dende 2018 e conta ca colaboración de Vindok a batería. Para os directos tamén colaboran King Abraxas a guitarra e ata fai pouco Amalia, o baixo. A banda conta cun total de 6 álbumes, pero no que imos centrarnos é o seu recente disco, que saiu á luz o 5 de xaneiro chamado A Pale Crow, e que chega a través do selo discográfico Folter Records de Alemanha.
Este sexto álbum da banda non defrauda cando mantén un estilo de black metal clásico da segunda ola noruega, pero mantendo a insinuidade con toques melódicos que transportan cara a esferas máis atmosféricas, pasando de riffs violentos aos máis melódicos. Un claro exemplo atopamos en On the Sign of Dusk. Pale Crow pódese dicir que é un álbum onde a banda alcanza os seus propios puntos de maestría.
mesturando black metal tradicional pero con toques máis actuais, evocando intelixentemente os seus temas e cunha produción coidada e nítida, outorgando grandeza atmosférica. Podedes seguir a Narvelez e escoitalos a través das súas redes sociais e plataformas de streaming. Udum é unha banda de black metal que xerase entre Colombia e Barcelona. Esta formación ten por cantante a Nefast, Avisa la batería, Gula guitarra e Morcar como baixista. Inda que a banda ten os seus comezos no 2020, non é ata 2021 cando comezan a dar concertos e dar vida a este proxecto dentro da música extrema catalá. O seu último álbum, Lanza de Longuinos, data do 30 de outubro do 2023 e foi grabado nos estudos Moontower en Barcelona. Os 6 temas do disco emula o black metal daqueles anos 90. En Lanza de Longuinos podemos atoparnos cancións rompedoras como Ríos de Sangre, que xa coñecíamos do álbum La Inmensidad del Cielo Negro, facendo honra a un black metal primisenio e onde atopamos blast beats e diferentes movementos sen perder a súa esencia e intensidade.
Se queredes escoitar a Udum, podedes facelo en todas as plataformas de streaming e seguir as novas nas súas redes sociais. Como novas con respecto a ambas as bandas faladas nesta sección, tanto Narberez e Udum estarán actuando o vindeiro 5 de abril no Pub Transilvania en Vigo xunto con Redimoni, que é thrash metal dende Barcelona. Chegamos ao final desta sección de Te Breaknota. Agardamos que vos gustase e vémonos en breve con máis novas. Retomamos conexión co Galiza Metálica. Galiza Metálica, electrizando os teus oídos dende 2022.
Estivemos aquí no Galiza Metálica con Pati Castro e Filipe Marta escoitando os Millet, a banda viguesa que nos trouxo un delicioso folk pagan metal de 2019 co seu álbum 4 pregarias no albor da lúa morta e o seu tema Petrox, Axioma da Terra. E agora nos vamos a ir para Ourense. Ali nos está esperando Black e Death Metal. Eles son Kursk e o seu tema, un split feito con Acúfenon, que ten o seu mismo nome. German radio has just announced that Hitler is dead. I'll repeat that. The German radio has just announced that Hitler is dead.
Estás escoitando o primeiro programa en galego e portugués que se adica a darlle visibilidade ao underground máis roqueiro e metaleiro da Galiza e norte do Portugal. Escoitas o Galiza Metálica.
estivemos cos coruñeses al final. Solo habrá cenizas aquí no Galiza Metálica con Pati Castro e con Filipe Marta. A propósito deste já ao final só haverá cenizas, deixa-me dizer-te que, a par deste tema que escutamos de um trabalho já mais antigo, não é? De quando é que era este? De 2021, creio. Exatamente. Eles têm material novo que está em jeito de antecipação do novo trabalho, que pela mostra já disponível através de um vídeo online, que vocês deverão obrigatoriamente ver. O material novo desta banda promete ser simplesmente, escutem bem as minhas palavras, estão a escutar, devastador. Devastador, efectivamente. E, por certo, van a estar en Underground Sessions no Napalm Fest en Sarria, como non, con Aposento, Lust, Litos e Red Waves. E agora vamos a seguir con Saboranola, son da zona de Ferrol, como non. Pois, uma banda já bem antiguinha. Sí, en 2012 sacaron Agitar y Pelear, fan heavy metal clásico, así que preparados para agitar y pelear. Vamos a isso. Funeral desde Cataluña. El día 29 estuvimos participando junto con otras bandas en el Napalm Fest Underground Sessions. Muchas gracias a toda la peña y a toda la organización y un saludo para Galiza Metálica.
estoy suplicando redención, a tener que suplicar o a quien tengo que escuchar. Si me corta la ilusión porque no pienso igual mientras siempre, hoy tengo que saltar, siempre robar y los voy a enfrentar. Corre el tiempo, a quitar y pelear. Siempre nos querrán callar. No creo que la libertad. No Galiza Metálica é onde podes escoitar, primeiro que nadie, o mellor do rock e metal galego. All that they want is my brats. All that they need is Walmarts. Now it's time to rub arms. Now's the time to shout loud. Wake up! Get up! Wake up! Get up! If you be full souls, you'll be fucked. If you fight for rights, you'll be marked. Now it's time to rub arms. Now's the time to shout loud. Wake up! Get up! Wake up! Get up! All that they want is case ups. All that they know is more crap. Now it's time to rub arms. Now's the time to shout loud. Wake up! Get up! Wake up! Get up! Now we need to bow. Now we need to shake everything that is in this fucking world. Everything that is in this fucking world. Wake up! Get up! Wake up! Get up! Wake up! Get up! Wake up! Get up! E xa chegamos aos postres aquí no Galiza Metálica neste programa tan especial e tan delicioso. Estivemos cos fresquísimos Red Waves, con Marta como vocalista co seu Wake Up. Estos ferrolanos lanzaron este tema en 2023 e como ben escoitades fan puro rock, grunge e algo de metal, tamén hai que decir. E nos vamos a escoitar a outra mulleraza, ela chamase Catu. Está dentro de Rei Agoreki, unha bandaza da zona de Santiago que este 2024 acaban de sacar novo álbum. Un rollo moi alternativo, un metal moi delicioso e estilizado, co seu monocrome e o tema que imos a escoitar del Control. Hola, somos Catu e Adrián. Somos Rei Agoreki. Un saúdo para Galiza Metálica. Black dog, friendly support. Are you ready? Let me alone. Thinking twice, screaming aloud. I'm going to waste it. Going to waste it. You say that I'm a liar. I will miss
smells like thirsty rain. Fingertips made of snow touch my ugly face. Trying to lose all control. Out of the blue I'd be safe. I want to discover the way to recover, and that's with my demons of grace. My heart is beating so fast I can't even hear it collapse. Choose to gather on the wrong train. I'm brave, but I'm alive. Won't you miss me? Burn it all, face to face and on fire. How do I get out of all this mess? And you say that I'm alive. Won't you miss me? We're still alive. Face to face and on fire. Going to waste it, going to waste it. You say that I'm alive. Won't you miss me? We still alive. Face to face and on fire. How do I get out of all this mess? You're going to waste it. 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 Boas, aquí, como sempre, unha vez máis, dende a cidade amurallada de Lugo, unha nova cita co Underground.
falando para todos vos, Óscar Besteiro, como sempre, e continuar co vou tratar hoxe, que era analizar o disco de Caltesone, os compañeros aquí lucenses de post-metal. Quería dar, pues, infinitas grazas por diferentes bandas. Primeiro, agradecer a toda a xente que esta Semana Santa acudiu tanto a Vigo ou a Sala Transilvania, como estuvo presente no Buril, no Napalm Fest Underground Sessions volumen 1, onte, este sábado, pues, na Sala Filomatic da Coruña. Estiveron, pues, a pesar do clima totalmente brutal e chugo que hubo estes días, pues, a verdade é que a afluencia de público a estes 3 concertos que, bueno, como moitos sabedes, pues, levábamos de xira unha banda de Austria de Greencore que, bueno, que non deixou indiferente a naide, porque estas 3 datas que estiveron tocando por aquí por Galiza sacaron a xente a bailar cual troula ou feira que se preste. O sea, foi tremendo estos rapaces. Infinitamente agradecido a xente que acudiu, que apoiou os eventos. Infinitas grazas tamén a xente que acudiu ao Boril, sobre todo, que aportou pasta para o Frente Santo Antonio Limal na hucha que tiñamos aí disposta para, bueno, para que quixera, para os que quixerades colaborar, pois poderes deixarnos o vosso aporte. E as bandas que participaron, tanto Ghost Funeral dende Barcelona, na Kiga dende Euskadi, Baixo Cero, os locais aí de Sarria que deron o todo, como sempre, como no, os colegas de Austria que fixeron bailar e saltar a Sarria, bueno, pero foi tremendo. Xa subiremos vídeos para que a xente comprobe que non estou exagerando nada. Edición destas Underground Sessions que estamos facendo con o obxectivo de apoiar o que é a escena underground a nivel peninsular o máximo posible, e, bueno, con algunha banda de fora tamén. Neste caso será o 13 de abril, tamén no Buril, cas bandas Aposento, que é unha banda mítica de death metal que levan prácticamente 35 anos tocando desde Logroño. Estarán os colegas de Lust, hardcore brutal dende Madrid, con a front woman brutal ao micro. Litos, unha banda excelente que mistura black metal, death metal e múltiples influencias do metal extremo dende Valencia, son a caña. Como a nivel xa de Galiza, pois teremos os Redways, banda liderada por Marta, un saúdo dende aquí, unhos cracks que fan stoner, heavy, hard rock, unha mezcla moi interesante de estilos. E os colegas de A Final sobre as cenizas, que mezcla stoner, sludge, moitas partes de hardcore bastante bestias, que son tamén da Coruña. Así que, bueno, sen máis, invitarvos a todos este 13 de abril, que xa é dentro de nada, esta segunda parte das Underground Sessions, para que disfrutedes como a todos nós desta escena, desta cultura local do it yourself. Estás escoitando Galiza Metálica, aquí na 106.1 Radio Piratona de Vigo.
Sen máis, non me que vou entreter máis e vou falar un poquinho deste disco novo de Caltesone, que facían xa anos que non sacaban nada novo estes rapaces de aquí de Lugo, creo que do ano 2018, que non había nada novo deles. Neste caso, sacaron este novo disco, chamase L'Area que a Comunique, que, bueno, unha presentación, primeiro vou falar un poquinho deso, da presentación, que está moi ben, todo moi currao, a cargo de Iván Mouronte, un deseño espectacular, que evoca eso, pues, o que eles queren transmitir, supoño, coa súa música, algo cosmolóxico, algo que se transcende ao humano, así que, sin duda, un acerto o diseño. Gustoume moito, o vinilo é fluorescente, que como detalle, que eso, hostia, está moi ben, non se suelen ver moito, dalle un toque de calidad, pois, espectacular. Ven con un CD tamén, os que teñan todavía reproductor de CDs, que parece que ahora hai menor reproductor de CDs que de vinilo, que tamén ven moi ben presentado, en unha cosa bolsiña, todo genial. E bueno, o disco compónse de 4 temas, que foron gravados aquí en Lugo nos Collapse Studios por Iván Ferro, grabados, misturados e masterizados por o tremendo Iván, que é un crack, que participa tamén no disco. Claro. E bueno, o disco abre pa min co tema que máis me mola, PX3 7763, que, bueno, pa mí este tema que a mí me gusta porque é máis metaleiro, recórdame un pouco os inicios desta banda, cando en vez de ser un trío, bueno, estaban involucrados outras persoas que tamén viñan de bandas tamén de metal extremo, e xa empeza con riffs metálicos que van increchendo ata que o tema pues estoupa con a parte de black metal con blast beats e todo. O sea, para min esta banda Caltesone é unha banda, a xente dice post-rock, unha banda de post-metal, pero que ten partes extremas, ten moito de doom ou de stoner, tamén de sludge, moi amplia. Notase que os miembros, pues, coitan moitos palos diferentes de música. Eso sempre é importante porque ao final fai que as composicións señan moito menos aburridas e predecibles. Tamén un tema moi interesante, Narres, que bueno, que con participación a Branco Oupeiro, bueno, que mete unha flauta que se chama Kawaii, unha flauta que provén do Oriente Medio, dalle ese toque místico ao tema, que bueno, que todo o tema ten riffs que recordan moito este estilo oriental, está moi ben feito, aparte que ten neste caso ten moitas partes sludge, están moi guais, moi curradas, e digamos que concatenan uns riffs cos outros hasta que logra xerar unha atmósfera realmente mística. O sea, é un tema que embarga moito misticismo, gustame moito tamén, é moi bon. Despois van con Simediatri, que é un tema máis stoner doom, o sea, máis lento, tamén cunha consecuencia concatenación de riffs que sinceramente engrandecen a composición do tema, non aburre para nada, son temas todos evidentemente nestes estilos que superan ampliamente os 5 minutos, son normalmente temas de 7, 8 minutos, neste caso este tema pois ten a particularidade que, dende o meu punto de vista, ten unha dinámica moi especial, con subidas e baixadas, todo a medio tempo, faise moi ameno de escoitar, o sea, non é para nada aburrido ni nada parecido, o sea, faise moi ameno de... E gustame moito o sonido do baixo aquí, a línea de baixo está neste tema especialmente, gustame moito, está moi currada. Despois o último tema, Tuari F, este tema para min é 100% progresivo, ten moitas partes progresivas, un tema que supera os 18 minutos, moitas partes que recordan moitísimo a Tool, para min, por exemplo, moito a Tool, ese tipo de riffs progresivos metaleiros, stoner a veces, que teñen moitas liñas de guitarras un pouco dobladas, unhas progresións bastante curradas, que moi pouco predecibles, que eso mola moito neste estilo, sobre todo porque, bueno, moitas bandas deste de post-rock ou post-metal moitas veces, para min, desde o meu punto de vista, pecan moito de repetir as estruturas moitas veces, a mesma estrutura, fanse moi predecibles, entón, para min, fanse aburridas moitas, sobre todo en directo. En cambio, Caltesone non ten ese problema, porque mezclan moito máis alado que o rock, o stoner, o que solen meter as bandas de post. Neste caso, teñen partes de metal extremo tamén, mezcladas con partes de progresivo. De repente, pues, aparece un riff con unha melodía super oriental que mola un montón. De repente ten unha parte que parece un pouco medio funky, o sea, moi variado.
e iso que lle dá a calidade ao disco en xeral. Para min é o mellor disco que teñen, o sea, sin dúbida alguna. Se tedes a ocasión de mercalo, entrado no seu Bandcamp, calte Sone, buscado o último álbum e mercadelle o disco en digital ou en vinilo, que vinilo merece a mención, de outro disco daqui que acaban de sacar fai pouco tamén, outra banda aquí da zona lucense, neste caso da Mariña, que son os Materia Muerta, que sacaron un disco que se chama La Bestia, que fan honor realmente ao seu nome, un disco moi cañero, de hardcore brutal, con partes extremas, parece unha pasada, un salto de cualidade, igual que os Caltesone. Para min este último álbum é un salto de cualidade na súa composición grande. Do anterior a este notase moito que son xente que leva moitos anos tocando e que saben o que fan. Os sons máis escuros e potentes do universo metálico sonan na Galiza Metálica.
E bueno, sen máis, despedirme de todos vos, agardo veros nos concertos, se podes viros na Palfes apoialo, pois xeneal, e infinitas gracias como sempre a Pati e a Felipe pola labor que fan difundindo toda a nosa cultura underground, todo o movimento que temos aquí de bandas, apoiando sempre, semana tras semana, pinchando música de bandas locais, infinitamente agradecido, de verdad. Moitas gracias por deixarme participar neste podcast, apertas a todos e vémonos nos concertos. E xa rematamos. Eu son Pati Castro e estiven vos acompañando, igual co meu compañeiro Filipe Marta, nesta viaxe, neste Galiza Metálica tan especial, 101% rock e metal galego. E que grande viagem foi, através de grandes sons que vão fazendo tremer a Galiza, não é? Grandes projetos, grandes temas que escutamos. E podemos também deixar no ar o apelo a quem nos escuta que interaja connosco. Enviem-nos bandas, enviem-nos material, informações para divulgação aqui do Galiza Metálica. Exacto, a veces coñecemos a bandas que non fan moito por ser moi visibilizadas, mas ti podes botarlles unha boa man. Escribe o Galiza Metálica, que é tan fácil como poñer galizametálica@gmail.com e ponnos aí esas bandas que te interesan, ou se empezas a mover aí a 2 ou 3 bandas que son colegas, pois oye, fáinolo saber que nós seguramente podemos te axudar. E xa para rematar, darlle as gracias ao gran Imperatore por estar aquí unha noite máis. Moitísimas grazas. Obrigado, Pati, foi um grande prazer estar aqui, estou ansioso para regressar. Nos. E decirvos que nos vamos a deixar con La hija del carroñero. Eles fan Death Metal Crash. São brutalíssimos. Este trabalho que foi lançado em 2015, o Culto Macabro, é mesmo macabro. E numa daquelas noites de trovoada, então máis sinistro se torna. Sí, vamos a escoitar Umbral, Rot in the Morgue. E hai que decir que son unha banda que viaxan entre Ourense e Pontevedra. Ben interesantes. Xa para rematar, como sempre, recordade ir aos concertos, mercar música e facer o posible para que Galiza siga sendo metal. Haremos un pacto y lo sellaremos con nuestra sangre. Para empezar, un poco de lluvia. ¡Truenos! ¡Llámalo! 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 ¡Lucifer!